Eu chámame Rosa, que son de Roimelo, pero vivo en Allariz. Empecé a costura aos 12 anos, porque deixei a escuela moi pronto, por un caso que me pasou con maestro, pero porque a mañá iba á escuela e á tarde iba á costura, pero por caso ese que tuve, pois deixei de ir á escuela e fun á costura. E aos 14 anos pois xa facía a roupa toda para a casa, para as miñas irmás e por meus pais. Despois de ir andar Rosiña de Roimelo, fun andar a Carmiña Ernesta, aprender a facer vestidos e abrigos e diso todo. E despois aos 15 anos xa salía por as casas, ca máquina á cabeza, para coserlle a xente. E levaba un aprendiz comigo que se chama Herminia, que era de Roimelo tamén. Antes de vir para Allariz, caseime e fomos para Vilaboa. E ali, pois, naceu unha filla e tal, e aos 7 meses, pois, viñamos para Allariz. En Allariz, pois, enseñaba a moitas rapazas na costura, enseñáballe corte, a confección, e a corme dun detalle que nos 60, pois, fixenlle un vestido da primeira comunión a filla máis bella, que, por certo, diume moito traballo. Comprar a máquina automática, había que fixeno con 2 agullas todas as lorzas e o bordado con as 2 agullas. E diume moito traballo, porque era fío de seda, rompíame muchísimo, cumplime moita paciencia, pero bueno, o vestido quedou moi bonito. Despois naceume unha neta, que é do mesmo vestido, fixemos o faldón á nena, e quedou precioso tamén. Acórdome que o primeiro abrigo que fixen reversible foi para Lola Luisa do Pío Relojero. E así sucesivamente ali enseñei muchísimas rapazas que viñan das aldeas de moi lexos, viñan de Pardavedra, viñan cerca de Verín, da Saínza, de Requeixo, de Paciños, de Meire, de Seoane, de Amiadoso, de San Martiño, de Roimelo, de Nanín. Viñan de muchísimos sitios, incluso pois docenas de rapazas. Incluso dixo o meu fillo nesta desfile que houve, soubera moitas rosiñas que a miña nai no mundo, outra cousa sería, porque coseu moito, enseñou moitos rapazas, sin ter os medios que hai agora, porque agora hai todo con deseño e tal, pero tamén me acordo de que despois empezou, cosía moito con figurín, burda, e eso, pois, aí que en Allariz, incluso lle fixen o equipo do Tabito, do Gustavo Rombao, cando casou, que era o Tabito da farmacia, e a irmá de Elita, fixen o equipo tamén, os dous que eran da xente máis distinguida aí que en Allariz. E así sucesivamente. E despois, cando eran as festas, cando era San Benito, cando era Ascensión, tiñamos que coser noite e día, porque eu tiña unha clienta ali en San Salvador, dos Penedos, que só para aquela familia, pois, tiña que coserlle 15 días, porque tiñamos que facer roupa toda interior e exterior. Incluso tamén me acordo de coserlle moito e as mascareñas, a moita xente. Tamén lle cosín moito a nai da Marilai Raspiña. Por cierto, era unha muller que enseñoume moito. Si, das sábanas de liño, acórdome de que cando era aos 12 anos eu xa fixen, facíamos sábanas de liño, pero aos 10 anos tamén esa Rosa de Roimelo enseñoume a facer un calado non xogo de sábanas, que era feito co cu da agulla, pero de hoxe eu conservo que é preciosa, quedou moi ben. E ademais o mérito que ten é que eu tiña ainda 10 anos e ademais facíamolo caludo gas, que non había outra luz. Me acordome sempre que de noite ou no fiadeiro ou na casa ás noites ela enseñábanos sempre, calcetábamos e fiábamos e todo, pero era todo con luz do gas, que era moito mérito. Pero eu de pequena, eu creo que xa antes de ir á costura deso, pois soñaba, eu debía ser xa, porque facíamos moitas muñecas de trapo, e acórdome de que soñaba que tiña moitos trapos nas paredes
das cuadras ou donde sea que tiña moitos trapos. A miña cousa debía ser xa de aprender a coser, porque xa neses tempos eu soñaba con eso. E hoxe en día, pois, xa hai 2 anos ou así que deixei de coser. Ainda teño unha clienta que esa non a podo deixar, porque ela non me pode deixar a min. Díceme que en cuanto lle pode facer algo, que yo teño que facer. Eu dixen, Camila, tens que buscar outra, porque agora entrevista e que estou un pouco cansada cervical e tal, entonces agora non lle coso, pero tuve muchísimo traballo, e moi boa clientela, de lo mejorcito, e pasaron cousas na costura, pois pasaron moitas cousas.